sazareira que cuando realmente viñera o marido houvese tamén todo que comer na casa, non podía tratar de nada. Iso era a muller. O home traballaba, pero a muller non necesitaba fundamental que ben merece que a lembremos, e iso cada ano vai Esteban, vai levando a primeira cavaca, a primeira peña a Eira, a Plaza do Rosado, a Plaza do Calvario, en función de Eira, lembrando as cavaqueiras. Queda o oficial preparando, cortando peñas, cortando cavacas, en servicio en plan de tendedor. O noso amigo Esteban da Gándara sigue facendo de tendedor e sigue colocando as tellas, sempre cos manejos e cos caricias especiales da mano. Presentando tello, dándole todos os pasos especiales. E quédase, sí, quédase aí. Estás empezando tamén a traballar ahora, onde hasta ahora se estás feito aquí tellas, calacas, pero agora vais a empezar a facer toupos, a facer ladrillos. Empezas agora a facer ladrillos. Ladrillos en plan normal, 2 de cada ladrillo macizo e 2 de cada vez. Aquí está, quedan xa 2 situados aquí no... Eu nunca vi, e creo que a vostedes tampouco nunca miraron facer o que están facendo no banco de Vigo. Non necesitan polvo, senón encima de agua presentan eses ladrillos que van agora a tender. Iso nunca foi visto nesta zona de aquí, é unha costumbre de outras zonas, de outras provincias, e non son de aquí. E leva, queda ali. Siguen aparecendo aí ladrillos curvos. Con 2 bancos, xa era unha piñeira, unha cavaqueira forte xa desde esta categoría, cando había xa o banco dianteiro, o banco traseiro. Está facendo ahora, enchendo o formal, o molde, e a propia eira, sin pasar polo banco. Non sei se é máis rápido, se é menos rápido, pero é outro sistema. E creo que é máis lento. Noten agora quen está facendo de tendedor. Un amigo que deu que outro formal. Pois sí, sí,